Tras a asamblea de socios celebrado benres, o Noia xa conta con novo presidente para os vindeiros anos. Trátase de José Luis Botana, que xa formou parte da directiva do Noia durante os últimos anos. A intención é seguir apostando por unha liña de traballo continuista e baseada nas directrices que deron resultados positivos nos últimos anos en Noia. Tamén se falou do apartado económico e deronse contas no que hai un déficit de 5.000 euros que previsiblemente se compensará cunha serie de ingresos que está pendente de percibir o club. Tras análise económica, expúxose tamén o balance deportivo da pasada tempada no que se recordou que se construiu un equipo co objetivo de ascender a terceira división, pero que as reveses deron que o Noia non puidera conseguir o objetivo e quedase un ano máis na preferente norte.